Presentámosche o programa Por Talento Dixital Esenciais de Fundación 11 para mellorar as túas competencias dixitais. Tes habilidades comunicativas, creatividade e boas ideas? Sácalles partido co curso Impulsa a túa identidade dixital. Estratexias para converterte nun influencer de éxito. Nesta experiencia formativa de 8 horas, aprenderás a construir a túa propia marca persoal, xestionar o teu tempo de xeito efectivo e dominar as ferramentas que precisas para conectar coa túa audiencia. Desde os principios básicos da mercadotecnia de influencia ata o desenvolvemento de habilidades de comunicación e creación de contido, este curso teno todo. Identidade dixital e construcción dunha marca persoal. Rol de influencer dixital. Estratexias para a creación de contido atractivo. E planificación e organización de contido dixital. Descubre como deseñar contido de valor, utilizar estratexias para destacar e aproveitar ao máximo as ferramentas dixitais para potenciar a túa influencia. Mellora xa as túas competencias dixitais co curso Impulsa a túa identidade dixital. Estratexias para converterte nun influencer de éxito. Apúntate. Chama ao teléfono 91 327 60 60 e forma parte do cambio cara a unha sociedade máis conectada e inclusiva. Actuación enmarcada na iniciativa Xeración D, impulsada por Red.es. Colabora Fundación 11, financiado pola Unión Europea. Next Generation, Plan de Recuperación, Goberno de España.